experiencia, veteranía de Omar o Furacán Narváez, un boxeador que foi olímpico en 2 ocasións, no 96 en Atlanta, no ano 2000 en Sydney, que chega a Vigo coas ideas moi claras: mover a cintura, as pernas e meter a dereita. Experiencia sobralle, e tablas. É un boxeador que move ben a dereita, e o que máis me impresiona del é como dobla as mans. Vai abrindo camiño ca dereita, pero dobla moi ben despois a man ao fígado, encrochea buscando o mentón e con rapidez. E temos o detalle máis, Carlos, un zurdo. Zurdo, iso é complicadísimo, sí. Ten conta que os zurdos están acostumbrados a entrenar todos os días con homes destros, entonces para eles non é dificultoso entrenar con un destro porque están acostumbrados. Pero os diestros, cando atopamos a un zurdo, que nos complican a vida, porque metódicamente estás acostumbrado a xirar sempre para o mesmo sentido, e cun zurdo tens que cambiar totalmente a táctica e xirar en sentido contrario, porque senón vas hacia a man forte del. Incluso decía Jorge Araujo que a un zurdo é dificilísimo coller o Cofida. Sí, sí, moi difícil, moi difícil. Sin embargo, eles meten moi ben a man ao fígado. Bueno, pois todo a punto, estes dos momentos importantes, o momento máis importante do boxeo galego, Campeonato do Mundo en Galicia, peso mosca. Pesos moscas de 50 kilos, pero os dous con unha potencia a mellor incluso superior a un peso superpluma ou pluma ou liseiro. O título en xogo da Organización Mundial de Boxeo. Primeiro asalto, Iván Pozo contra Omar o Furacán Narváez. Narváez defende por 13ª vez o título de campeón do mundo. Non debe precipitarse Iván Pozo, inda que coloque golpes e as cousas vayan ben, ten que ir fríamente, moi fríamente, ir dosificando, ir de máis a menos. Isto é moi longo, 12 asaltos de 3 minutos. Claro. 12 asaltos dan pa moito. Aí as gardas moi arriba do argentino do galego. Sí, esa vai a ser a tónica durante todo o combate. Eu penso que non son boxadores que se desarbolan, sempre ben cerradiños de guardia, se temen, saben que os dous pegan e van a ser mans tiradas casi todas por dentro, sin descubrirse. Esta vez que Narváez abandona Argentina para defender o título, 3 en Francia, 2 en Italia e agora en España, en Vigo. Combate de estudio, pero con golpes precisos. Aquí hai poucos, pero vos, si te vas fixando, cada vez que sacan as mans non é para que vayan ao aire, son golpes de impacto. O ataque de 2 de Omar Narváez, golpe baixo de Iván Pozo. E non parece o primeiro asalto. Parece que estamos a no terceiro ou cuarto polo repertorio de golpes e polo ritmo que levan. E non hai nada que estudiar, máis que estudiados. Xa están máis que estudiados, sí. E se o combate vai a este ritmo, vai a ser impresionante. Ben cerradiño de guardia, sí, así, tapándose ben. Con gancho. Un home que vai ben, Iván Pozo na distancia curta. Sí, Iván ten que estar ou lexos na larga distancia ou na distancia corta, aproveitar, porque penso que Narváez na media distancia donde realmente fai dano e mete as mans con muitísima potencia. É sempre moi tapadiño, non desarbolarse, non baixar as mans, ben tapado. Ben a garda de Iván Pozo. Aí buscando Iván Pozo a esquerda, primeiro asalto. E vayan miradas no final do primeiro asalto. Vese que toda a veteranía de Narváez, vese aquí a tranquilidade, a frialdad que ten, sí. Non se inmutou.
Botou unha mirada a Iván Pozo, pero Narváez como se non fose con él. Sí, como se non fose con él. A medida que pasen os asaltos, eu estou convencido de que Iván se irá tranquilizando un poquinho. O consello da Moedo na esquina penso que vai a ser ese, tranquilidade, non apurarse, non buscar o cao, que si chegas chegará solo, sin buscalo, e dosificando moi ben as forzas. 12 asaltos a partir do sétimo, octavo asalto, que peor esté en condiciones físicas pode pasar un calvario. Segundo asalto do combate. Moita igualdade no primeiro. Collendo centro Iván Pozo. Non descuide a garda pola contra de Omar Narváez. O primer asalto, aínda que non hubo moito intercambio de golpes, foi un asalto bastante movido xa, pero por iniciativa eu penso que yo debemos anotar a Iván, foi o que levou a iniciativa. Si te das conta, Narváez de momento está esperando fallo, está esperando a que Iván Pozo entre na súa distancia, pero non está arriscando nada. Claro que ele é o campeón. Está a agardar Omar Narváez, mete agora arriba, ataca Pozo, alienta na luta Iván Pozo. Directo arriba de esquerda Iván Pozo, a resposta coa dereita de Omar Narváez. Os dous teñen repertorio de golpes para dar e tomar, crochés, directos de izquierda, uppercuts, ganchos, e precisando todos os golpes. Aquí moi pouquiños golpes se van ao aire. E o ritmo que están a meter ao combate desde logo impresionante. Ritmo vivo, rápido, segundo asalto aínda. Hai un gancho que non impactou Iván Pozo. Moi boa resposta. É unha das cousas que tamén ten que ter Iván Pozo, non deixar que se lle suba as barbas, que Narváez non colla iniciativa nunca, porque se Narváez colla iniciativa é moi difícil de frenar un hombre que vai para diante, e se cansa moito máis, o que ten que escapar e ir hacia atrás que o que vai para diante. E máis estamos a ver como neste segundo asalto está máis serio, máis no ataque Omar Narváez. O intercambio de golpes é seguido, Outro intercambio máis, moi preto das cordas. Ademais, un intercambio de golpes precisos todos, con potencia, e que poden pasar factura ao largo dos asaltos. É un combate duro. Penso que vai a ser un combate moi duro. Segundo asalto. Que veteranía ten Omar Narváez. Só hai que ver a cara cando remata cada un dos asaltos. E agora na esquina con Paco Amoedo, outro co seu irmán que o novo técnico de Narváez, Marcelo. Contou allá nos con Carlos Tello, que era seu adestrador. Bueno, vamos facendo as nosas contas aquí. De momento é difícil declinarse por... Aí vimos esa contra, por exemplo, de Narváez, que se impactou en Iván Pozo. Narváez ten un golpe seco. Non empurra. Cada vez que empata, notase que ten a man dura, pesada, e o golpe seco. Fai muitísimo dano este homem. Terceiro asalto. Non falamos do xurado. Hai un mexicano, Alejandro López, un puertorriqueño, Roberto Torres, e un español, Manuel Oliver.